Moitos centros da provincia de Ourense están a sufrir temperaturas extremas polo calor e a ausencia de climatización neles. Podemos nomear Ribadavia, onde estamos hoxe, pero tamén Carballiño, Maceda, Sinzo de Limia e tamén no Hospital Santa María Nai, o Hospital de Piñor, que teñen ali a área de paliativos, e tamén en certas partes do Hospital Cristal de Ourense. Ante esta situación tan perigosa para a saúde dos pacientes que teñen doenzas crónicas tamén para os maiores e para os nenos e, por suposto, para os profesionais, presentamos unha batería de iniciativas para pedir á Xunta de Galicia que actúe xa, presentando un plan urxente de climatización para os centros de saúde que así o precisan. E para aqueles que non teñan unha solución definitiva este verán, adopten soluciones temporais. O verán pasado, as delegadas de prevención dos sindicatos xa deron conta a Xunta de Galicia desta situación e eles prometeron que se iba a arranxar, pero non fixeron nada ao respecto. Estamos no Centro de Saúde de Ribadavia, no que nos vemos na obriga de denunciar a situación crítica que están a vivir os centros de saúde da provincia de Ourense debido á falta de sistemas de climatización axeitados. A falta de sistemas de climatización supón un risco para a seguridade laboral e para a saúde dos profesionais e das persoas atendidas, en especial as persoas, os pacientes máis vulnerables. De non tomar medidas urxentes, a Xunta de Galicia, que é a competencia en materia de sanidade en Galicia, pois corre o risco de perder aínda máis persoal cualificado, o que sería unha noticia devastadora para a provincia de Ourense e para a sanidade pública galega. Neste centro de saúde invertíronse 700.000 euros por parte da Xunta de Galicia, un lavado de imaxe no que non se tivo en conta a seguridade laboral nin a saúde dos profesionais sanitarios.